O xoves no Vista romperemos estereotipos. Non importa o que din. Marca a sociedade ou esperan de ti. Os nenos de nenas e as nenas de nenos. Se es neno, busca falda, vestido, tacóns ou maquillase. Se es nena, roupa ancha, corbata ou un bo traxe. Todos xuntos, igualdade e liberdade.